Bueno, primeiro, gracias por vir, a verdad que é un placer tervos aquí. Nada, primeiro de todo queríamos saber pois, como empezou o tema do proxecto de Non Vale Furar, si todos viñan desde un lado da comunicación, se un viña dun lado, se outro viña de outros ámbitos, pois un pouco como foi nacendo Non Vale Furar. Claro, que hai... Primeiro naceu o Non Vale Furar e despois o podcast. Falo só do podcast. No, en general. Vale, Non Vale Furar naceu aquí na facultade en terceiro de carreira. Recordo que estábamos eu máis Bieito Baliño, que é outro dos participantes, tal, e estábamos nunha clase e ocurriusenos poder crear unha páxina web onde recollésemos todos os resultados do fútbol galego, tal, non sei que, e quedou aí como unha idea. E fixemos o logo, feito en PowerPoint, en Paint, espectacular, flipas. E quedou aí. E despois, cando chegou a pandemia, pois foi como, temos que facer algo. E decidimos facer unha canal de YouTube. E aproveitamos que tiñamos ese logo espectacular e tal. E así naceu Non Vale Furar un pouco para darnos a coñecer. Estivemos bastante tempo subindo vídeos, despois foise, bueno, en redes tamén empezamos a subir máis cousas. Bieito tivo que deixar, estou facendo un resumo moi grande, sí. Pero Bieito tivo que deixalo, que deime só. Despois pasou un tempo e iba a deixalo de todo, estiven como uns meses aí que deixei de todo, pero houve Brais Fusti, que é outro dos membros que non sabe en cámara ni nada, pero animoume a volver e tivemos a idea do podcast. Vou quedar sin voz, estou... Nunca falaches tanto de corrido, Resumo, é un resumo así moi rápido. Pero podcast, pois sí, todos estudamos algo relacionado co xornalismo, menos Adrián Mourazos. Mourazos é o único... É colega meu de toda a vida e controla moito de fútbol e por eso metimos. E despois... E logo foi todo de boca a boca, que era un pouco que dicíamos. Evidentemente empezaron Cabo e Bieito, logo tamén Mou, que xa axudaba un pouco desde o principio. E logo está ese contacto con Fusti, que é clave para que entre Darío, que é o primo, que é o noso gran editor, grandísimo, deberíamos de facerlle unha estatua, e acompañado del Eros. E entón Eros, bueno, pois comeume a olla todo o santo ano, este último ano que fixeron o podcast, que foi, digamos, ese punto de renacer, e el que te veñas, teño que mirar, e ao final caín. Entón eu son o miembro de máis reciente incorporación de Non Vale Furar. E iso de facelo aquí na facultade, como xurdiu? Foi así de repente, falachedes porque varios pois estabades dentro da facultade ou como pasou? Pois, a verdade que non... Ao principio non era idea, pero despois, claro, como Darío e eles estaban aquí, pois pensámolo, e como non tiñamos tampouco material, pois fixamos a trampa de ter un alumno, espazo máis material. E este ano tamén fichamos a Abraham un pouco por eso, para aproveitarnos, pero... foi a única razón, son unha mula de cargo, por de aí, nada. Fichas espectacular. E nada, naceu un pouco así o podcast como... Pareceunos boa idea, sobre todo porque nun primeiro momento o podcast era a entrevista, despois facíamos un repaso da xornada, facíamos outra sección e daí sacábamos como cortes máis pequenos. E aí foi como todavía empezamos a petalo máis en redes e os cortes, bueno, hoxe en día funciona así, as redes sociais e así un pouco crecendo. Bueno, pois xa ves o que empezou como a un modo máis dende a casa, na época do COVID e tal. Quería saber un pouco que cales foron pois eses retos iniciais ou problemas que vos foron xurdindo a medida que iba o proxecto tomando forma, tamén a nivel económico, imagino que non é unha situación fácil. Económico non gañamos un peso, o sea, sempre foi o mellor hándicap, ahora estamos intentando, pero porque claro, vas crecendo e ao mellor pois tes a opción de algunha empresiña ou así que che bote un cable, pero aínda ninguén de nos veu €1 por Non Vale Furar. Gasto, sí, claro, porque ibas aos campos ou tal, falo un pouco por amor ao arte, pero ahora sí que estamos intentando ir a dar ese paso. Sí, sobre todo moi apoiados no que é a repercusión, porque ao final do paso de que Cabo e Bieito estaban facendo vídeos literalmente nas súas casas na pandemia, a ir outro día a Negreira, poder cubrir un partido de Copa do Rei coas acreditacións, eles xa o fixeron tamén incluso antes de que, digamos, caera un pouco o proxecto en vacío, pero, bueno, pois con esa repercusión, sobre todo apoiados neso, creo que é o noso gran valor, no? O sea, facer chegar o fútbol galego a tantos afeccionados, a tantos xogadores e adestradores que nos ven e que nos siguen e que nos apoien tamén. Entón, se ninguén ve un peso, Non Vale Furar tampouco recibe axudas de algunhas empresas,
entendo que vos tedes outros traballos. Quería saber un pouco pois, a que vos adicades ou en que outros proxectos estades ahora mismo. Eu ahora mismo estou, o sea, grazas a Non Vale Furar conseguín traballo. Sí. Quero dicir, eu xa estaba nun medio e ofreceronme algo moi parecido a Non Vale Furar na radio, bueno, nunha produtora, e aceptei no e ahora estou como Dios, pero ata fai nada, pois, por exemplo, no meu caso, estaba con Non Vale Furar, que é casi como un traballo, e aparte estaba co meu traballo no periódico. Entón, eso sí que era o maior tamén hándicap e acababa reventado bastante. Despois, Mou pois, fai de adestrador de varios equipos, adestra a rapaces tamén a un equipo senior, o Pino. Sí? Sí. Vieito, pois... Boa pregunta, leva como unha cuadrilla de camareiro, Sí. O sea, despois Abraham está estudiando. E logo eu estou estudando e, bueno, tamén a raíz do propio podcast sale a oportunidade de colaborar noutros programas, noutras cousiñas, e bueno, Lleros, que traballa no Progreso e ao mesmo tempo tamén fai un traballazo vindo aquí. Xusto eso era un tema do que vos queríamos falar, porque queríamos saber se houve algunha vez algunha canle de televisión ou algunha empresa de comunicación que se ofreciu pois, a comprar o programa ou a comprar esa marca de Non Vale Furar, se algunha vez pois, eso, houve a idea de traspasar o programa pois, a unha canle máis grande, de comunicación ou así. Non, como tal, non, o sea, mellor algunha persoa que quixo facer algo máis grande, pero non querer marchar, o sea, non querer deixar de lado Non Vale Furar, ao final é como un fillo casi. Entón, non, a ver, medios, o sea... Como tal non houve unha oferta. Non. E no día a día como facedes? Porque teño entendido que sodes rapaces pois de moitas partes diferentes de Galicia, que pois un vive en Arzúa, outro vive aquí en Santiago, outro en Sarria. Como é o día a día e como levades pois esa planificación de facer, vale, pois xa toca podcast, ou xa redes sociales, como levades un pouco esa organización dentro do proxecto? Ajetreado, bastante ajetreado. Sí, pero bueno, non ten ciencia que nós o que facemos é quedar sempre os martes para gravar aquí. Sí. E gravamos todo o que podemos os martes pola mañá e despois, pois, collemos todo o material, meto no meu ordenador, unha parte vai para Darío que edita, outra parte vai para min que edito, e ata aí, despois, bueno, Sí. habrá tamén reservas o material, organizamos, cada un ten un pouco a súa función. Ten un rol e ao final é casi que unha xornada ininterrumpida durante todo o día de curso, porque empeza comigo ás 9, collendo material onde as Reyes, levando para baixo para o V4, empezando a montar, axudameros, logo ven toda esta xente, comezamos a montar o que ven sendo as camisetas, quedamos co entrevistado, logo facemos ese café, digamos, de confianza para ter así un pouco máis de complicidade con el, grabación de podcast, grabación de vídeo, grabación de vídeos curtos, digamos que aproveitamos todo o martes para gravar todo o material da semana. Entón, eso, pois é un día que está organizado ao milímetro para poder ser o máis eficientes e, sobre todo, facer o maior número de cousas. Na fin de semana decides normalmente se ides a algún partido, se é algo especial ou... É que casi non estamos indo ahora. Precisamente por ese hándicap a mellor económico ou que algún ten que traballar e é complicado estar todos disponibles. Bueno, aí a verdad que cando vamos é porque nos apetece e... Sí, sobre todo porque é iso, Mou adestra, eu xogo, claro. Eros curra, ao final va restando un, entonces xorden menos oportunidades de ir ver partidos. E dentro dun medio de comunicación, pois sempre hai un organigrama establecido, non? Hai un director, un subdirector, está a xente de redacción. Entendo que vos non tedes moi ben repartido estas posicións, estes roles, ou sí que hai pois, unha persoa que leva un pouco máis a voz cantante e tal? Bueno, creo que por... Digo. Ten algo de dicilo, ten algo. No, por longevidade no proxecto creo que un pouco non establecimos roles como tal, pero máis ou menos por... Non, hai unha certa... Non é un jefe, pero sí que é un organizador e un líder. Claro, entón... sí, así máis ou menos, e despois cada un pois ten o seu rol, pero... Creo que... Sí, é moi intercambiables todos, porque eu tamén cando teño as clases, Ero substitúeme no que debería ser o control do apartado técnico do podcast, entón, rotamos casi como que queremos, Sí. E se viaxamos pois 5 ou 10 anos no tempo, cara ao futuro, donde queredes que estea Non Vale Furar? O sea, cales son os obxectivos e hacia onde queredes que vaya pois o proxecto? O mellor sair do Zulo, nada, pero supoño que pois seguir mellorando técnicamente,
seguir mellorándonos como comunicadores e que ao mellor crecer en equipo, poder vivir de Non Vale Furar. Eso é un pouco utópico, pero bueno, que non Pero por que non aspirar, Sí, esa é a idea, esa. Ir medrándonos e facelo medrar, basicamente. Entendo sobre todo que para ti e para Bieito pois é un cambio moi grande este feito de estar fai uns anos entrevistando dentro da casa a alguén no COVID e fai unha semana ter a Roberto Trasorras aquí na facultade. Como estás vivindo eso? Incluso tamén a fama, non? Entre comillas, de que estades tendo nos últimos meses, no último ano, tamén co tema dos vídeos curtos. É que eso é como que casi nin te das conta. É como que está indo todo tan rápido e tal que como non o acabas de asimilar. É como que normalizas ter a Trasorras aquí a semana pasada, xa non te pos nin nervioso. Eu recordo, a miña xa non ten nin que ver con Non Vale Furar, que foi no verán previo que fixen prácticas. Recordo facerlle unha entrevista por teléfono a un rapaz que xogaba no Lugo e a voz temblábame e agora, sabes, chega Roberto Trasorras, que pasa, Robert, tal. Non sei, acostúmbraste e... A experiencia tamén. Sí, eso creo que lle pasa a todo o mundo e non acabas de... Como que vai como de tan día a día que non te das... Sí, chega un punto en que o ritmo é tan frenético que iso, que o normalizas. Que un mes que che ven Hugo Rama, Simón Lamas, Óscar Gil Sanz, e dices, outro día estuve falando con Óscar e non sabes o que me contou. E é unha fonte máis, acaba de vir de adestrar un equipo na Liga Hypermotion, como o Deportivo. Mola porque tamén empezamos, pois, ao mellor por xente perfil máis baixo, xogadores de preferente como a ti, ou de terceira, non? E agora é como que notas que xa a xente máis top, entre comillas, que lle cunde vir, incluso a pesar de que estamos aquí no Zulo, tal, como é moi, non sei, moi familiar, bueno, gustalles vir e nótalo que... Ese proceso de selección, normalmente como xurde? É dicir, faladles de alguén por Instagram ou simplemente xa o tiñades organizado? Como levades esa selección das persoas que veñen? Normal, a min gustame telo organizado con moita antelación, ter unha axenda, pero a veces imposible, ou fallache un invitado, entón, pois, contactos que teñas de man, ou tirar un triple por Instagram a ver se che contestan. Con Hugo Rama foi así, por exemplo. Pero sí, gustanos telo máis ou menos axendado para estar tranquilos. O ano pasado, por exemplo, que non estaba Abraham, era máis desastre, era de o mellor día previo estar sin invitado. Sí, xusto a min mo dixo os meus compañeros antes, Astraye e Hugo, que xogaban comigo no Puebla, que tamén pasara eso, que houve unha semana que foi que viñeron aquí ao podcast, que foi como dun día para outro, así rápido e tal. Xa, sí, un pouco así, tal cual. E agora, sobre todo, ca vosa aparición, non? Coa fama que estades collendo, ben que vos vai, están salindo moitos outros proxectos, non? De xente que quere facer un pouco mismo, levar un pouco a mesma idea. Cal credes que é o secreto ou a clave de que vos diferenciais tamén do resto dos competidores e de que estades tendo moitísimo éxito? Eu creo que eu creo que ser nós mesmos e ser peña normal, ao final, tampouco... Próximos e, sobre todo, atentos tamén coa xente. O sea, pequenos detalles, o mellor, como o que che mencionaba antes de ir tomar o café co propio entrevistado, andar a falar, ao final, nós tiramos, evidentemente, de saber moito de fútbol galego, pero na preparación das entrevistas hai un coidado e hai un esforzo e un traballo. Entón, tratas de facer que o entrevistado se sinta o máis cómodo posible, de ser o máis próximo a él, e de tamén sacar esas moitas veces dices vou contar unha anécdota, adiante, claro, nós queremos que sea o máis cercano para precisamente eso, que conte, que se desate. Totalmente, é totalmente eso, que a persoa que ven que se sinta cómoda, e aí é cando o espectador tamén sinte que está vendo unha charla casi de amigos. Sí. Creo que sea claro. Incluso vos pensades que isto pode ser un punto diferenciador en comparación con igual outros medios tradicionais que poden levar a persoas un pouco máis recoñecidas e facerlle preguntas un pouco máis... Sí, que nós aquí tampouco nos cortamos, caña entre comillas, non vamos a facer sentir mal a ninguén, pero como cando saíro de Ibai entrevistando a Messi e Messi non quere darme, pois Ibai é un bo comunicador, nos pois tamén ofrecemos eso, un espazo máis cómodo, así afable, non é tanto que llevamos a meter o dedo na llaga. Que unha cousa non quita outra, claro, que ao final podes facer bo xornalismo sin... Efectivamente. Bueno, eso é para debate longo. Sí.
É sempre un podcast. Sí. E vos, sobre todo, que estades un pouco como no mundo das redes sociais e tal, mirades moito as métricas no día a día, é dicir, mirades, por exemplo, xusto este podcast me fui un pouco mal, igual é que o fixen un pouco peor, ou simplemente non lle dades tanta importancia e o tomades un pouco máis a lixeira. Pero hai que ter cuidado, porque aí, por exemplo, no meu caso, falo por min, porque levo un pouco o tema das redes sociais, non vale furar e tal, e ás veces é como que paso demasiado tempo co móvil mirando, e iso hai que ter cuidado porque senón non podes chegar ao punto de obsesionarte. Pero si, miramos, joder, a ver que funciona, cales son os vídeos que mellor van, e despois, bueno, sí que chega un momento que non miras tanto porque xa é como, non sei. Claro, por exemplo, tantas cousas que... Sí, Silva exacto. tamén, temos o exemplo da entrevista reciente a Juan Cabrejo, que a verdade petouno, e é o exemplo de, bueno, pois ese tipo de perfil de entrevistado, máis afastado dos focos ou de decir, vale, pois estás xogando en primeira, segunda ou terceira federación, incluso preferente, estamos falando con unha persoa evidentemente que xogou no Combos e que ten moito que contar, pero que ahora mismo adestra un equipo de primeira futgal. Entón, pois esas historias tamén que dices tú, pois parece mesmo, son as que ao final tamén terminan tendo máis calado. O sea, non é que digas, no, por levar a Gil Sanz tiven éxito, no, igual tivemos máis éxito con Cabrejo que con Gil Sanz. Andiveron aí. Andiveron aí, pero... Sí. Eu de feito, como ointe de Non Vale Furar, era unha das cousas, ou un dos secretos, unha dos alicientes que máis me facían querer escutar o podcast, porque en parte, pois, non sei, como sentíame identificado, non? Sentíame na mesma situación que cando traías un xogador, pois eso, de regional preferente, de algún entrenador que ven máis desde abaixo, non? Como que me gustaba escutar esas historias. Nutrímonos moito deso, dende o principio, o sea, ao principio, pois, podes crear a túa canle de YouTube e empezar a falar da Champions. A ver quen... Xa. Nós o que facíamos era falar da U de Ourense, dos equipos de terceira, e aí os xogadores comparten, os equipos comparten, e eso nutrete a ti tamén. Entón era o que facíamos un pouco, aproveitarnos de que a un xogador de preferente gustalle que falen dele nun vídeo, evidentemente, porque non se fai todos os días. Entón, pois aproveitar, esa que é tamén a noso maior hándicap, a hora de crecer e tal, tamén é o noso... Sí, e sobre todo eso, que lle des visibilidade, porque ao final sempre están afastados un pouco do tratamento informativo, incluso dos diarios locales, e ao final nós pues, ofrecemos unha plataforma de decir, hostia, ven aquí e comparte todo o que sabes ou as túas vivencias máis recentes como futbolista, adestrador ou o que sexa connosco, porque nós, a nos gusta o noso fútbol galego e gusta nos estar con ese tipo de xente. E agradece non máis. Sí. Sí, En plan, imagino. ven aquí un de primeira, todo flipado, non vai vir directamente, sabes? No meu caso, por exemplo, o meu primo é Martín Pereira. Ai, sí? Sí. Ah, ostras. Meu primo Entón Martín. eres de boa familia. Sí. E pois eso, no grupo da familia e tal, como que dixo, ostras, chamoume Non Vale Furar, vou ir ao podcast, tal. Estaba ilusionado. Sí, o sea, estaba moi ilusionado e tal, incluso pois eso, no grupo de WhatsApp, da familia, e tal, non sei que. Tanto él como Alberto Freire estaban... Estivo espectacular ese podcast. Pois é eso, que ao final notas moito cando alguén quere falar contigo, que alguén que ven casi obligado, e eso pasará en se traballades en algún medio de comunicación no futuro, pasará vos que mellor alguén pois non ten ganas de facer unha entrevista contigo e tes que... e non queda igual, evidentemente.